Unha cuestión política e non de normativa. Así cualifica o Goberno local de Ribeira o xeito de proceder de Portos de Galicia, que vén de solicitar unha serie de requirimentos ao plan do Concello para poder instalar as atraccións das festas no recheo portuario. Aínda que xa están a subsanar as cuestións sinaladas polos técnicos do ente autonómico, consideran dende o Concello que se trata dunha estrategia para esgotar os prazos. Si agora non queren, xa o teño dito varias veces, por unha situación política, porque isto é unha situación política imposta porque o Partido Popular non goberna Ribeira. Non podémoslo decir de moitas formas, pero a situación é esta. Nós temos ahora mesmo traballando contra reloj a todos os técnicos municipales necesarios. Din, unha das cousas tamén que din neste requerimento, é que non se aportan planos. Os planos que se aportan por parte do Concello de Ribeira están feitos polo arquitecto municipal, están traballando Ingeniería Municipal, está traballando o Departamento de Cultura, é dicir, o Concello de Ribeira tamén ten xente da que non dudamos nin da súa formación, nin da súa preparación, están facendo todo o mellor que poden a contrarreloj. E se nos dá contestación hoxe de que todo o que solicitamos, todo o que falamos non é correcto, a situación é moi evidente, o sea, non teñen ningunha intención. Ou se a teñen, están a disimulando moi ben, porque a realidade é que parece que van a deixar a Ribeira sin montar as atraccións. Xa digo, non fan dano a este goberno, fanlle dano a todos os veciños. No caso de non obter finalmente autorización, o Concello considera moi complicado habilitar un emprazamento alternativo. Se pode mover? Moi difícil. Terían tamén que querer a outra parte, como son os feirantes que deixaron claro que tampouco estaban moi pola labor. A parte hai que ter en conta, como digo, o roto que lle van a facer a economía local. Advirten a cidadanía que o prexuízo derivado desta situación é únicamente a responsabilidade do Goberno autonómico, que castiga o Executivo local por ser de diferente cor política.